Segundo o informe de consumo alimentario do Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación, o consumo de peixe e marisco decreceu nun 16,5% desde o ano 2019, deixando ese consumo per cápita en 18,56 kilos. En Galicia, en 2023, esa cifra foi de máis de 23 kilos. Galicia lidera así o desenvolvemento de accións encamiñadas a fomentar o consumo de peixe e marisco, con campañas como Galicia sabe amar, activa desde 2021, que no 2023 incorporou food trucks que permitiron afondar na promoción dos produtos pesqueiros galegos por todo o territorio da comunidade, visitando máis de 250 municipios vinculados co Camiño de Santiago, ademais de visitar tamén centros escolares e citas deportivas. Unha liña de traballo que vai ser reforzada este ano co lanzamento do bono peixe dotado con 2,5 millóns de euros que será despregado mediante bonos de 50 euros que se irán liberando progresivamente a razón de 5 euros por semana. Poderán gastarse ao longo dun total de 10 semanas e suporá un desconto do 25% por cada 10 euros de compra. Os produtos do mar conteñen nutrientes indispensables como proteínas, vitamina D e ácidos graxos do tipo omega 3 que ofrecen importantes beneficios para a saúde. Así, a Organización Mundial da Saúde ou a Axencia Española de Seguridade Alimentaria e Nutrición recomendan un mínimo de 3 racións semanais de peixe e marisco.